Para o Partido Popular de Ribadumia, o Julia Becerra Malvar queda pequeno para atender a demanda educativa do Concello. A formación considera que o centro quedou obsoleto. Ribadumia foi crecendo, o número de rapaces foi crecendo, debido ás últimas reformas de educación pasamos de ter 8 cursos a ter 10 en educación primaria e secundaria, temos ademais preescolar aquí, xa sin contar a guardería, o que incrementa o número de rapaces que circulan polo entorno do colexio. Entonces, nos temos pensado que para Ribadumia a solución é facer un colexio novo, grande, acorde á actualidade, cos servicios que se debe ter no século XXI. Hai algo máis dun mes que o seu candidato mantivo un encontro coa Consellería de Educación. Martín Vázquez explica que a aposta da formación pasa pola construción dun novo centro que atenda todas as demandas educativas da localidade. A nosa intención é facer un colexio novo, un colexio con aulas grandes, con aulas específicas, onde se poida desarrollar todo tipo de actividades, laboratorio, informática, biblioteca, porque ahora mismo pues hasta neso temos carencia. A proposta do PP é que o novo centro se construa na parcela que ocupa o actual, aínda que son conscientes de que habería que adquirir terreos adxacentes. Tamén reclaman que a actuación sexa integral, reformando toda a contorna do colexio. Hoxe en día todo o que é o suelo do solar que ocupa a escola de Ribadumia está ocupada por edificios. Os rapaces non teñen onde practicar deporte, non hai unha cancha onde poidan desenrolar actividades deportivas, que é algo fundamental. En calquer colexio de hoxe en día ten que haber, a parte do que é o edificio en sí da escola, ten que haber zonas pois asardinadas, un entorno acolledor. Tras a súa reunión coa Conselleira de Educación, o Departamento Autonómico comprometeuse a enviar técnicos para analizar a situación sobre o terreo, na procura da mellor solución para mellorar as infraestruturas educativas de Ribadumia.